O cadro debería estar na parede de enfronte. Pensaba cada vez que tiña un problema e se tiña que volver para miralo. A él gustáballe. Non entendía de arte, pero a que le gustáballe. Dáballe paz, transmitíalle alegría, serenábao. Non lle custou moito, aínda que despois, co tempo, resultou valer 20 veces máis. Tampouco lle daba mérito. Non o mercara para vendelo. O día que se fartase del gardaría no fallado da casa da aldea, que era onde ia parar a maioría do mobiliario pasado de moda da oficina. Non pode ir naquela parede. Cando veñan facer as fotos para a web, ten que estar detrás de vostede, para que se vexa, insistía a asesora de imaxe. O razoamento non lle pareceu malo de todo, pero por dentro pensou en mercar outro para as súas costas e poñer o seu cadro onde o poidera ver sen ter que dar a volta. E con esa intención percorría as galerías de arte de canta cidade lle cadraba visitar. Non atopou ningún, co tempo esqueciulle. Medía uns 2 metros de longo por 1,5 metros de alto. Demasiado grande para ver de tan preto, e aínda así gustáballe. O azul do mar reflectindo as pequenas casas da costa e as redes da chalana esperando a pesca. As nubes aínda eran máis bonitas. Faltan 15 minutos para a reunión, comunicoulle a secretaria polo teléfono. Nin lle respondiu. Sabía que volvería a chamar cando faltasen 5 minutos, como doitaba. Valoraba os pros e os contras dunha decisión que non tería volta atrás. Comunicar os achados do seu departamento de I+D aos do Concello ou gardalos para el. Claro que o xefe do departamento deixarlle ben claro que, aínda que suporía rematar que a dependencia do suministro enerxético externo volverse autosuficiente, a infraestructura para facelo rendible ia supor un desembolso importante. Do Departamento Económico dixéranlle que llo podía vender aos do Concello e incluso aos do Goberno con facilidade. Só tiña que exagerar un pouco a produción anual estimada e lixeiramente os custos para que lle subvencionasen a totalidade do investimento. No papel parecía fácil. Non era unha cuestión moral o que lle impedía dar o paso. Era, de novo, aquela sensación de estar perdendo o control do seu negocio. Nin se vía capaz de tomar unha decisión sen consultala antes con 50 departamentos. Sentíase o máis grande heresiarca da súa propia doutrina. Por outra parte, manter o tan ansiado control custaríalle, a parte dunha morea de explicacións, hipotecar o resto da súa empresa, a súa creación. Cancela a reunión, ordeou César. Agora? Preguntou a secretaria alarmada. Faltan 6 minutos, algúns xa chegaron. Don Braulio está tomando un café na sala de reunións. Non, ten razón, xa vou, claudicou. Erguiuse, mirou a chuvia arrastrando o pó en pequenos regueiros polo aluminio branco. Mirou de novo o cadro. Colleu a carpeta que lle preparara o seu equipo de xestión e dirixiuse á sala de reunións. A secretaria suavizara a asistencia para non agobialo. En realidade, chegaran todos os convocados. Asombráballe o impacto que tivera aquela entrevista na revista do momento. Uns días antes elixiran o solteiro máis desexado do país e a súa asesora de imaxe pareciulle interesante aceptar unha petición que lle facían para as páxinas centrais. Prometíanlle unha entrevista persoal, non íntima, directa, na que se podería explicar o seu gusto e na que non habería correccións, malas interpretacións nin editoriais maliciosas. Podían elixir o fotógrafo e a localización. A ela pareciulle ben. A César non lle convencía a idea de expoñerse tanto. Era un tanto tímido e reservado e non vía a necesidade. Pero tamén sabía deixarse guiar pola xente que o rodeaba. Como dicía el, para iso os contratara. Inma nunca o aconsellara mal. A localización era indiscutible. A asesora disfrazara a casa bella da aldea que herdara dun tío solteiro de pazo señorial. As edras agachaban un pouco de hormigón que o defunto aproveitara dunha chapuza que fixera na casa do capador para tapar unha fenda a carón da fiestra. Os xeranio rosa non só aromatizaban a eira, senón que resaltaban o verde da erva do xardín frontal, como Inma dicía. Tiveron que facer un esforzo grande no interior, relegando o enxoval do solteirón ao fallado antes de que o equipo de produción chegase. Traer unhas alfombras persas tecidas a man en condicións que non lle interesaban a ninguén, unha mesa de castaño labrado, unhas cadeiras tapizadas en granates e dourados e algún que outro utensilio de cobre ben pulido para provocar unha atmósfera de enxebreza sobria, nada aldeana.